O Concello de Cambados volveu a involucrarse coa mobilidade segura, sostible e sustentable coa celebración do Día Mundial da Seguridade Viaria. Este ano, a actividade centrouse no Colexio de Corbillón, onde os máis pequenos gozaron dunha xornada de concienciación. E amosarlle, digamos, todo o que son as normas, o funcionamento, como se explican os sinais, como se teñen que comportar a hora de andar polas rúas, se usan bicicletas, se usan monopatín, etc. Non? Trátase de conciencialos para que saiban da importancia da seguridade vial e de acatar as normas para, entre todos, pois ter, dende logo, un concello máis seguro, non? A Policía Local xunto coa DXT impartíronlles primeiro unha clase teórica e logo puideron poñer os seus coñecementos en práctica nun circuito. Dende o centro consideran fundamental que os máis pequenos aprendan de curta idade a comportarse nas rúas. Moitas veces somos os maiores os que nos comportamos de mala maneira e somos nós os que un pouco somos mal exemplo, non? Entón, creo que é moi importante que eles aprendan dende un inicio que hai veces que facemos cousas mal e que hai cousas que, aínda que vexan facelas todos os días, como saltarse un semáforo ou cruzar por onde non se debe facer e que hai que corrixilo. Os máis pequenos demostraron a aprendizaxe adquirida, aínda que algún custoulle respetar os sinais. Había que respetar as sinais do tráfico porque senón pode haber accidentes e se pode facer daño. Que o tráfico pode ser bastante complicado e que hai moitos accidentes por Galicia. Os nenos e nenas puideron facer tanto de peóns como de condutores, sendo nesta última parte na que máis lle custou decatarse das sinais e os semáforos. Pois tenemos que facer caso ás sinais de tráfico. Verdes que podo pasar, amarelo non? Precaución. E rojo non. Na actividade participaron os nenos e nenas de todas as idades do CEIP de Corbillón en diferentes quendas. Unha xornada para que os máis pequenos aprendan a coñecer as sinais e poidan camiñar máis seguros pola rúa de Cambados.